La sala con Xurado que, chamada. bueno, antes están chegando moitas chamadas. Vamos a levantar o teléfono, decirlle hola o amigo o amiga. Boas noites. Hola. Boa noite. Hola, cabaleiro. Como se chama? Chámame Xavier. Xavier, é tan amable de agardar que nos dean os resultados o Xurado e logo falamos de pecados, non? Fica combinado. Vale, combinado. Bueno, espere aí. Sí. Un minuto. Vamos a empezar cos resultados do baile. Por Bueno, favor. hoxe a voceira do Xurado é Sonia, de Ourense, e ela nos vai a contar como fixeron as nosas parellas. Bueno, pois hoxe empezamos por os caralludos de Sárdoma. Sodes unha parella que xa na primeira fase do concurso destacastes por bailar como eso, como unha parella e facendo o que sabedes, saber bailar. Hoxe seguiste, sabes, con a vosa línea, facendo puntos moi vistosos e ocupando moi ben o espacio. Xa na muñeira destacamos sobre todo a originalidade de enlaces e cambio de posición de brazos. E felicitamos sobre todo a José hoxe, que bailou con moita soltura, aínda que no zapateado perdeuse así un pouquiño. Forte aplauso para os caralludos. Moi ben. E imos agora cas panecas malinas de Redondela. Bueno, pois seguimos cas fanecas, e igual que os caralludos ocuparon moi ben o espacio, facendo sobre todo eles unha escolla de puntos moi complicada, e aparte de complicados puntos tamén fixeron enlaces que nos pareceron moi difíciles. Na muñeira seguiste na vosa línea facendo eso, puntos difíciles e sobre todo medindo o tempo moi ben, que é moi importante nestes concursos, que é moi pouquiño tempo para demostrar o que facedes. E recomendarlle a Pedro unha cousiña, que baile un poquinho con máis de rebote. Forte aplauso tamén para as panecas de Redondela. Moi ben, temos que saber agora a puntuación. E no primeiro agarrado, o vals, a ver como fixeron. Vamos a valorar o agarrado. Bueno, estes son xa todos veteranos, entón o agarrado fixeron, a verdad, as dúas parellas moi ben. Non temos ningunha queixa. O agarrado é cousa de vello. Está controlado o agarrado. Porro, se sabe. Moi ben, entón vamos a valoración A numérica. Puntuación A para ver a táboa despois. Pois para caralludos de Sárdoma, un 9. Moi ben, no, alta. Moi ben, a ver. Para ser a primeira volta está moi ben. Vamos a ver Redondela. E para fanecas malinas, un 8,5. Moi alta, Tamén moi ben. Moi ben. Imos ver entón agora como queda esa táboa clasificatoria, saco as parellas que participaron nesta primeira volta. Con 7,5 temos os Armantes de Paiosaco, 8,5 Golfiños de Ribeira, 9 puntos Caralludos de Sárdoma, 6,5 Chapeludos de Chapela, 7 Festexeiros de Culleredo e 8,5 as Fanecas Malinas de Redondela. Fenomenal. Moi boas puntuacións. Seguimos subindo no baile, estamos en fases eliminatorias. Bueno, ahora que xa pasou a puntuación, vou no decir, porque non sei se o Xurado se decatou. Claro, denonlle 9 puntos igual porque bailaron 3 en vez de 2. Bailaron 3. Cuidado, que Ana non vayan a pensar vostedes que dentro de 5 meses vai estar dicindo: mira mamá, cando estabas ti ali bailando conmigo, estamos 4 meses levamos, non Ana? 4 e medio. 4 e medio, e aí está bailando. Claro, é que son 3 bailando, ganaron, pero por eso, por medio esos 5 puntiños de aí. Despois por eso. Moi ben, bueno, temos unha chamada telefónica.